34 minutos sobre las 9 de la noche. Martiño Noriega, moi boa noite. Moi boa noite. Recuperado do palizón? Aínda non. <laughs> Aínda non. Estou camiño de. Está camiño. Sí, bueno. Todavía non fixen descompresión. Todavía, bueno, no, pero no. Canto queda para 24 horas. 24 horas, sí. bueno, vai ser unha descompresión así controlada de 3 días, unha cousa Esta así, pero ponte, falta máis ou fai. menos, non? Eh? Esta ponte. Sí, esta ponte. Bueno, esta ponte, este viaducto. María Bastida. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Buenas noches. ¿Cómo estamos? Pues bien, bien. Todo bien? Uh -huh. Bueno. Iván Puentes, buenas noches. Boa noite. Algunha novidade? Nada, todo tranquilo. <laughs> Todo tranquilo. María Xosé Bravo, moi boa noite. Hola, moi boa Todo en noite. orden? Todo ben. Todo ben. Bueno, pues una actualidad muy dispersa lo de hoy. Han pasado cosas importantes, pero con focos muy diversos. Cataluña sigue ocupando buena parte del discurso de la actualidad. Vamos a hablar enseguida y a escuchar algunos de los argumentos que se han puesto hoy sobre la mesa, pero nos ha llamado mucho la atención una noticia que aparecía publicada en La Voz de Galicia y que tiene que ver con un testimonio de un empresario catalán que contaba a un periódico de esta comunidad autónoma que hay una empresa gallega que ha suspendido un pedido como consecuencia de las declaraciones que se están efectuando en los últimos tiempos en torno a la petición de Cataluña, de una parte de Cataluña, para convertirse en un Estado independiente. Vamos a verlo. Las tensiones territoriales traspasan muchas veces la lucha política y acaban por tener consecuencias en el ámbito económico y empresarial. Los órdagos soberanistas de Cataluña y especialmente las críticas catalanas a las inversiones estatales en Galicia ya lo han hecho. Un empresario de Tarragona ha denunciado que uno de sus clientes gallegos anuló un pedido por tratarse de una firma catalana. No ha querido revelar el nombre de la empresa, pero sí que se trataba de un encargo de uniformes por valor de 1.000 euros. Hace unos días el cliente envió un fax cancelando el pedido y advirtiendo de que había decidido anular toda compra a empresas catalanas debido a la actitud de desprecio hacia Galicia de sus gobernantes. Una frase literal que deja clara la motivación política de la decisión. Para Joan Oliveras, el empresario afectado, el suceso es una anécdota, pero preocupante, porque casi el 20% de su facturación procede de clientes gallegos. Anécdota o no, el caso ha llegado hasta el propio Consello de la Xunta. Aquí hay un libre mercado y las empresas contratan entre sí cuando lo consideran oportuno. Le puedo asegurar que en Galicia no hay ningún boicot contra los ciudadanos de Cataluña, ni contra el pueblo de Cataluña. El de Confeccións Goti es el primer caso particular que se conoce, pero en las redes sociales ya se había pedido boicotear a la compañía Nutrexpa, responsable de marcas como Colacao o Nocilla. El motivo, que uno de sus principales accionistas pidió la independencia de Cataluña en la última diada. Quién sabe si la época navideña traerá consigo un boicot al cava catalán, como el del año 2005. Bueno, la anécdota, como calificaba este empresario catalán esa suspensión del pedido desde Galicia, pero que también él califica de preocupante, María, no sé si lo encuadramos también en esa consideración de anécdota preocupante. Sí, hombre, evidentemente es poco menos que anecdótico, ¿no? Pero bueno, yo sí creo, y de hecho, vamos, sin haber escuchado lo que había comentado Feijóo, yo sí tenía apuntado, ¿no? O sea, sí pensaba ir un poco por ahí. Es verdad que esto es un país o que tenemos un sistema de mercado y hay un montón de proveedores. Entonces, claro, aquí juega mucho la percepción. O sea, si este señor gallego, en este caso, se ha sentido agredido, ¿no?, por ciertas manifestaciones o por cierta tal, pues es normal que diga, bueno, pues ahí te quedas y me voy con otro, ¿no? Ahora bien, bueno, esto es mercado, pero el famoso boicot del cava Sí, es que ahí iba, ¿no? O sea, yo creo recordar que cuando salió aquí el tema de Cataluña, o cuando le comentaba a María Xosé sobre cuando hacemos estimaciones de la balanza de fiscal y demás, ya claro, esto es presuponer que las cosas van a estar como, van a seguir como están. ¿Qué duda cabe que si se sigue con este proceso, pues va a tener una serie de repercusiones en la economía? Yo no quiero decir de este calibre, pero que sí, estamos hablando, por ejemplo, en este caso concreto, hablaba de un 20% de proveedores gallegos, ¿no? Aunque una mínima parte de ellos, claro, algo va a repercutir, ¿no? Entonces, bueno, yo también lo veo como un reflejo, ¿no?, de lo que a veces los juegos políticos, ¿no?, los juegos de un nivel determinado en los que la población a veces no participa, ¿no?, pues cómo termina sufriendo, ¿no?, qué otras repercusiones tienen y que a veces no se tienen en cuenta, ¿no? Martiño. A mí me parece unha anécdota, non? Eu creo que en toda a cuestión catalana hai intereses cruzados, por unha banda por parte de Mas,. Non, que lle permite, bueno, pois ao reivindicar unha posición de soberanía, tapar outro tipo de medidas en política económica e de corte neoliberal e de recortes do que foron as conquistas e o estado de benestar na propia Cataluña, e por outra parte incluso do goberno central, que utiliza a cuestión catalana como coartada para non falar da crise económica e do que está facendo no conxunto do Estado, non? E bueno, ás veces desas dialécticas, bueno, pois, saen este tipo de cuestións que eu creo que son secundarias, non? 1000 euros, non sei se afectará moito o produto interior bruto catalán, bruto catalán, nin a dinámica comercial catalana. E home, eu sí que creo que son, bueno, efectos secundarios de determinadas dinámicas impulsadas polos dos autores que eu dixen, non? E son, bueno, pois, bueno, as víctimas civis dunha guerra, non? Si, hablamos efectivamente de 1000 euros en esta ocasión, pero se recordaba en ese vídeo ese supuesto boicot que se había aplicado al cava catalán, y le recuerda a María que en aquel momento sí que los productores de cava catalanes habían dicho que sí que habían notado en sus cuentas de resultados que en determinadas zonas, bueno, pues había bajado de forma sustancial el consumo de cava. Enseguida os escucho, pero vamos a recordar un poco cuál es esa hoja de ruta que planteaba a principios de esta semana Artur Mas, y que planteaba un escenario en función del cual en torno al año 2020, Cataluña estaría en condiciones de convertirse en un Estado independiente. Ni secesión ni independencia. Ninguno de estos dos términos figura en el programa electoral de Convergencia y Unión. Sin embargo, el documento de la formación para las próximas elecciones incluye, por primera vez en su historia, el objetivo de dotar a Cataluña de un Estado propio. Un término confuso y ambivalente que puede servir tanto para una solución confederal como para una soberanista y que puede captar al votante conservador y al independentista. Deliberadamente ambiguo en su terminología, pero en la búsqueda clara de una mayoría absoluta para el próximo 25 de noviembre. Lo que sí propone CiU es rescatar a Cataluña de lo que consideran el menosprecio de España. Para ello, han fijado una hoja de ruta que tiene como paso ineludible impulsar una consulta al pueblo catalán sobre su futuro colectivo, es decir, convocar en la próxima legislatura un referéndum soberanista. Sería el primer paso para dotar a Cataluña de unos instrumentos de Estado que Convergencia considera necesarios para vivir mejor. Eso sí, sea cual sea la forma de este Estado, CiU tiene claro que deberá construirse en el marco de Europa. Para lograrlo, y si vencen en las urnas, pondrán en marcha la Estrategia Cataluña 2020, una hoja de ruta que en el horizonte de 8 años les llevaría a cumplir todas las obligaciones que establece la Unión para sus miembros. Así, Cataluña debería bajar su paro del 22,5% actual hasta la media europea, reducir su fracaso escolar, bajar la tasa de pobreza de un elevado 29% a solo el 25%, crecer más que la media europea y colocarse entre los 20 primeros países del mundo en competitividad. Todo ello desde una comunidad que actualmente sufre una recesión del 1,1% del PIB y ha pedido ayuda al Fondo de Rescate Autonómico. Bueno, como saben, esta es un poco la hoja de ruta que ha hecho pública Artur Mas, pero pocas horas después de que conociéramos un poco el detalle de ese plan de cara al año 2020, la vicepresidenta de la Comisión Europea ha dicho que no tendría cabida en la Unión Europea una Cataluña independiente, por lo menos con carácter inmediato. Iván. Sí, eu estaba pensando ahora cando escoitaba, en fin, estes extractos do programa de CiU, que xa que Disney anda estos días así tan preocupada comprando compañías de ciencia ficción como a de George Lucas e tal, non, que non sei se coñece o programa de CiU, pero podería comprar porque, vamos, é unha historia de ciencia ficción maravillosa, porque, claro, prometer nun programa electoral que no ano 2020 Cataluña vai ter un estado independente, pois é absolutamente falso, non? Por unha cuestión, porque é que non depende exclusivamente de Cataluña ou, e sobre todo non depende exclusivamente de CiU que eso poda ser certo, non? É certo que o programa de CiU leva outras cousas maravillosas, como tamén un punto no que promete aumentar a esperanza de vida dos cataláns, non? Non sei como vai a facer Artur Mas, pero é certo que eso está escrito ademais nese programa, non? En todo caso, eu creo que evidentemente, como se decía, os plans e esa proposta en concreto choca frontalmente con ese anuncio que xa fixo a comisaria Reding de que é imposible e que efectivamente tiñan razón aquelas voces que decían que en caso de que Cataluña se chegase a emancipar de España non podría incorporarse á Unión Europea polo menos a medio plazo, é dicir, durante moitísimos anos, e é certo <clears throat> que ademais. O ministro Margallo, que mira que tampouco non sei, eu sou moito sospeitoso de poder coincidir con el, non, pero decía el esta semana, hoxe creo que era antonte, que precisamente había xa na Unión Europea países que todavía non recoñecían a Kosovo como país soberano e como país independente, para canto máis poder recoñecer a independencia dun país como Cataluña nun territorio como a Unión Europea con tantas tensións territoriais. Non? En todo caso, eu creo que o que ao final o problema non é que a Mas se lle ocurra poñer isto nun programa electoral para embaucar aos cataláns e para que se olviden da súa mala xestión e que lle voten nas próximas eleccións e poder seguir sendo presidente, sino que o problema está, e creo que é o preocupante desa carta da comisaria europea, o problema está en que ese posible proceso emancipador de Cataluña o que faría cunha Cataluña fora da Unión Europea, evidentemente, empobrecer totalmente un país como Cataluña. E creo que a eso é tamén o que teñen medo os empresarios, como o que falaba antes, ou o de Planeta, que tamén o dixo en días anteriores, que ao final lle exportan a España prácticamente o 80% do que producen en Cataluña, non? E ese é o gran fracaso e o gran problema que Cataluña ten no horizonte. E a corto plazo, mentres Mas fala desto, pois as tensións e os problemas e os conflitos ao final institucionais que se van a establecer dentro de España, que son malos en todo caso. De todas maneras, parece que hay un bloque que empieza a resquebrajarse de alguna manera, porque hoy Duran i Lleida, bueno, ya no fue tan categórico en el apoyo. Como sabemos, Convergencia y Unión son dos partidos, Duran i Lleida sería el líder de Unió, y hoy en una entrevista en Cataluña Radio, bueno, ya rebajaba el tono de esa posible independencia de la que tampoco abiertamente ha hablado Artur Mas, pero que en la práctica era de lo que estábamos hablando. Yo no sé, María José, si lle ves recorrido a esta reivindicación ou vai pasar como pasou co plan Ibarretxe, porque, bueno, porque hai que lembrar o que pasou hai non tanto tempo no País Vasco, pero, non? Eu creo, non, por poñer un pouco as cousas no seu sitio, que de algunha maneira, non, a vicepresidenta da Comisión Europea, esa non é unha resposta oficial, o certo é que o seu entorno fala de que é unha carta privada entre políticos, polo tanto non existe unha resposta oficial da Unión Europea. O certo é que o propio Almunia creo que decía, bueno, que a Unión Europea tiña posturas encontradas sobre isto, pero ben, de calquera xeito, creo que xa o dixemos aquí moitas veces, sí que existe unha ansia do pobo catalán pola soberanía, é dicir, que as nacións sen Estado que forman, neste caso o Estado español, piden, certo, Cataluña, tamén de algún xeito o País Vasco, ti falabas agora do plan Ibarretxe, eu creo que ademais eso é o malo de Galiza, que queda un pouco ao marxen desas ambicións que piden soberanía, é dicir, que o que queren é decidir democráticamente o que queren ser, por iso tamén non estamos a falar de independencia, por eso CiU non fala de independencia, pero fala xa posible dese traxecto. Sí que é certo que eu creo que é certo que Converxencia e Unió usa esto para tapar esa política de recortes terribles moi parecidos aos do Partido aparte, Popular. Hai que lembrar tamén cal foi o papel de Convergencia en determinadas políticas aplicadas dentro do Estado, non? Apoio, De apoio, claro. Sí. Por iso é que, bueno, que sí que é certo que ademais de ter perdidas unhas eleccións ou cando menos estar nunha situación difícil, de pronto se convirte en cabalo. 10 puntos creo que subiron, En cabalo gañador. Pero eu creo que porque responde tamén a esa ansia, a ese máis de un millón de persoas que piden verdaderamente máis soberanía, que piden verdaderamente decidir democráticamente o que queren ser. No, bueno, eu únicamente quería dicir que o futuro pobo catalán será o que decidan os cataláns. Os cataláns, Eu non me creo todo ese ruido de fondo da Comisión Europea, da Comunidade Europea. Eu non creo que Cataluña fora a ter ningún tipo de problema no encaixe europeo, eh. É dicir, eu creo que Cataluña é un país moderno. Outra cousa é a utilización que se está facendo por parte de Mas do que é unha posición lexítima soberanista avalada por moita xente e por unha maioría social en Cataluña. E logo tamén a hipocresía nas relacións, porque eu quero lembrar que quen sostiña máis a Converxencia durante esta última legislatura foi o Partido Popular. Claro. É dicir, aquí isto é como o disco de Páez e Sabina de inimigos íntimos, ¿no? É dicir, inimigos íntimos, porque tamén, non? O apoio de CiU ao PP. Claro, e no fondo había unha lectura moi próxima do pensamento único e das medidas a adoptar en política económica dende unha perspectiva neoliberal, no? Resulta curioso que ahora se axita a cuestión identitaria por ambos os dous bueno, eu creo que con beneficios para ambos os dous, non? Bueno, en estos momentos. E é curioso, porque eu, igual que o Partido Popular mellor perde posicións no que é a dinámica catalana, eu creo que no conxunto do Estado sale reforzado da polémica identitaria, porque a caverna mediática española central é terrible. No, pero que hai un pequeno problema, creo, co micro de Martiño, así que vamos ir completando bueno, voces que poidemos escoitar no día de hoxe, porque o que está sucedendo en Cataluña está tendo consecuencias non solamente no debate dentro de Cataluña, senón tamén en determinados partidos políticos. É o caso do Partido Socialista, que, como saben, está inmerso nunha. Crise, vamos calificar de crise o que está acontecendo no Partido Socialista, pero cun acento moi específico no caso de Cataluña por esa diverxencia entre as dúas almas das que se ten falado tanto, unha alma máis nacionalista dentro do PSC e unha alma máis federalista ou máis españolista dentro desa mesma organización. Hoxe reapareceu Karma Chacón, como saben, pretendía ser a secretaria xeral do Partido Socialista, finalmente bueno, seguiu sendo Alfredo Pérez Rubalcaba, para deixar clara cal é a súa postura, que é esta. No quiero que nadie me obligue a decidir si a partir de ahora soy solo catalana o soy solo española y además dejo de ser europea. Y esta aventura temeraria en la que nos ha metido el señor Mas creo que requiere de todas las voces, sobre todo para desenmascarar un engaño, porque todo lo que está haciendo por la independencia tiene que ver con que el dedo no se posicione sobre su rotundo fracaso. En Galicia no nos dio tiempo a hacer unas primarias que yo creo que eran necesarias y en Cataluña tampoco nos ha dado tiempo. Y como los adelantos electorales no dependen en este caso del Partido Socialista, confío en que hagamos los deberes a tiempo. He hablado con Alfredo porque creo que es mi obligación. Yo le escuché en una rueda de prensa decir: quien tenga que decirme algo sobre la situación del PSOE, que me lo diga de frente y a la cara, y eso es lo que yo he hecho. Creo que es mi obligación no hablar de esto en público, sino hacerlo en privado. Bueno, el pasito que ha dado Karma Chacón hoy se ha paseado por muchos medios de comunicación. Me miras con ojitos golosos, como que quieres hablar de Karma Chacón. Enseguida te doy la palabra. Pero antes, María, para que no digas que te quito, que no te dejo hablar y que guardo tu libertad de expresión, que para nosotros es sagrada en esta mesa. No, que va. No, eso fue por meterme con Martiño. Nada, yo solamente iba a hacer un pequeño apunte antes, ¿no? O sea, a ver, yo puedo estar de acuerdo con que la carta de la Unión Europea pues es una carta privada o como queráis, o que no es una respuesta oficial. Ahora, lo que también es cierto es que es una carta absolutamente redundante, es decir, lo que dice esa carta lo sabíamos todos y con dos dedos de frente todos sabemos cuál es la hoja de ruta ante un país que quiere entrar en la Unión Europea. Entonces, creo que en ese sentido creo que no hay duda, ¿no? Yo vuelvo a insistir en que, por favor, no se hable de la mayoría social o no se hable del pueblo catalán cuando estamos hablando de una parte. Yo ya no digo si es mayor o menor, simplemente esa reivindicación de independencia y segregación responde a una demanda de una parte de la sociedad catalana, por tanto, no de toda. Decir, por otra parte, tampoco decir que el Partido Popular que está alentando, hombre, pues francamente, creo que una postura más firme y más dura que la que está teniendo el Partido Popular en este caso, pues no se puede encontrar. Entonces, decir que lo alienten. Y luego, finalmente, creo que lo grave, en relación con lo que decíamos antes, ¿no? Lo grave en el fondo de esto es que se está generando, yo vuelvo a lo que decía antes del señor de la empresa, ¿no? De la percepción, es decir, se está generando una serie de percepciones y una serie de ideas, ¿no? entre unos y otros, entre lo que pensamos algunos de Cataluña o lo que los catalanes piensan de nosotros, que creo que no responden a la realidad. O sea, creo que las relaciones son mucho más normales que lo que son en este momento y que a nosotros, motu propio, a nadie se nos ocurriría hacer un boicot total o ni siquiera meternos con las declaraciones que puedan hacer acerca del AVE gallego. O sea, creo que lo grave de todo esto, en el fondo, es ese sentimiento de resquemor o de esa percepción de relación asimétrica, ¿no? que podemos estar generando entre los demás. Y por otra parte, ver, creo que es la primera vez en mi vida que estoy de acuerdo con Carmen Chacón. Hai unha cuestión, María, ti falas de que é unha minoría. Ben, pois pues, dije que fuese una minoría, dije que lo desconozco, sí, simplemente que es una parte. Pois entonces por eso falamos dun referéndum, para que a maioría dos cataláns decidan democráticamente o que queren ser. No, el resto no decidimos. No, os demais decidimos sobre outras cuestións. Neste caso, no. Neste caso lle corresponde aos cataláns e entón saberemos se é unha minoría ou se é unha maioría. Yo no estoy de acuerdo con eso. Esa é a cuestión, mira, e solo a mí tamén se me va algo en Cataluña, que quieres que te diga? E solo outra cuestión máis. Eu creo que tamén responde, é dicir, se hai tanta base social que exixe iso, responde a esas ansias centralistas do Partido Popular, a esas declaracións de Esperanza Aguirre, a esas declaracións do propio Rajoy. Polo tanto, todas esas declaracións centralistas, tremendamente antidemocráticas, fai que a sociedade saia á rúa, que exixa, e por eso o único que pide antidemocráticas. Sí, bueno, a mí me parece que lo de antidemocrático en ciertos contextos sobra. A ver, por introducir unha nada máis no asunto do boicot, supoño que sabedes, porque eu teño visto esas listas, hai unha serie de listas cos códigos que corresponden a produtos fabricados en Cataluña que están sendo utilizadas por algunhas persoas para facer a compra, para ir ao. supermercado e discriminar o que está fabricado en Cataluña e o que non. Eu creo que Esto seguramente sigue estando no capítulo das anécdotas, pero esto está acontecendo. Bueno, ojo, que tamén hai empresarios como Lara que dijo que se marchaban expresamente, el de Planeta. A mí o do boicot me parece unha irresponsabilidade tremenda, me parece unha irresponsabilidade cando Rajoy, o que hoxe é presidente do goberno, animou a ese boicot contra os produtos cataláns cando estaba na oposición, e me parece unha responsabilidade facelo hoxe, non porque me toquen o colacao, que é sagrado, pero me parece unha irresponsabilidade porque cualquier cosa que se venda menos en España hoy día es pero me parece unha irresponsabilidade. No, digo, me parece unha irresponsabilidade porque ao final os empresarios cataláns non teñen culpa ningunha do que faga das tolemias de Mas e do que faga o goberno de CiU. En todo caso, María Xosé, eu sí que creo tamén que se un é perfectamente democrático ten que respetar tamén a vontade para decidir sobre todo democráticamente tamén sobre o que queremos ser e sobre onde queremos estar. O problema é que eu creo que Cataluña se equivoca, non? Porque Cataluña está planteando isto por unha parte pola vía da chantaxe, eu creo, ao goberno de España, e por outra parte pola vía bueno, pois da confrontación ou pola vía da gresca, de sacar a xente á rúa, e iso non lle vai dar ningún resultado por unha cuestión, porque eu creo que a vía que hai que intentar é a outra, é a de que Madrid primeiro, Madrid, España, modifica a súa Constitución, que ademais a Constitución no título primeiro establece clarísimamente a indisolubilidade do territorio español. Polo tanto, o primeiro que habería que facer para poder facer un referéndum dese tipo en Cataluña é modificar a Constitución, é dicir, que os españois en referéndum votásemos que España non é indivisible, sino que cada zona de España pode decidir libremente sobre o seu futuro, e a partir de aí sí que podería haber un referéndum de autodeterminación, pero no. Tanto PP como PSOE teñen unha práctica ahora de modificar sí. En 15 días. No, pero pero no título primero. No, pero no título primero. De uno en uno, por favor. Martiño, ti sabes perfectamente, o título primeiro da Constitución non o poden modificar o PP e o PSOE no Congreso dos Diputados. O teito de gasto e todo. Eso sí, es que non tiene que ver. E para min é un error, e xa cho dixen máis veces, pero o título primeiro da Constitución solo se pode modificar por vía de referéndum. Polo tanto, referéndum tal, porque si non, ao final, máis pode pedir, eu quero facer un referéndum de autodeterminación en Cataluña, pero que é ilegal, é dicir, nos pode parecer máis xusto, menos inxusto, é ilegal, e os tribunais españois terían que paralizar ese referéndum. Por lo tanto, a única vía posible é modificar a propia Constitución, non hai outra vía. Le dá igual. E sobre está aproveitando que el Pisuerga pasa por Valladolid para posicionarse dentro da crise que está vivindo o propio Partido Socialista. Eu creo que bueno, vamos, é dicir, non fai falta tampouco facer moitas segundas lecturas para saber que o que fai Karma Chacón é aflorar neste momento, non, aproveitando que hai unha serie de voces críticas con Alfredo Pérez Rubalcaba que piden que se abra un proceso dentro do PSOE para ela sacar a cabeza, non? E sacar a cabeza eu creo que cunha cuestión, non, que é a seguinte, si vos acordades, cando ela se presentou contra Rubalcaba no Congreso de Sevilla, un sector co que eu non estaba para nada de acordo, decía que esta muller non podía ser secretaria xeral do Partido Socialista porque era militante do PSC e o PSC era un partido que tiña, en fin, determinadas dúbidas con respecto a España e con respecto á estrutura do Estado e que non podía ser, non, abanderados como José Bono ou como expresidente de Extremadura Rodríguez Ibarra, que decían estas tonterías baixo o meu punto de vista, non? Pero en todo caso ela, eu creo que o que fai precisamente con esta declaración, manifestando, sí, pódese decir que xurar bandeira, efectivamente, non? Manifestándose en contra da independencia de Cataluña, deixar unha vez máis clara que a súa militancia no PSC e que a súa condición de política, en fin, pois catalanista, como ten demostrado noutras ocasións, non é impedimento para que ela poda capitanear o PSOE a partir de agora. En todo caso, eu creo que hai un longo traxecto para que eso pase e que, insisto, non sei por que se reducen sempre as posibilidades a Rubalcaba ou a Chacón, é dicir, o PSOE é un partido amplísimo. Cal é a terceira vía? Non a coñezo, pero digo, cando eliximos a Zapatero, eliximos a unha persona que non a coñecía ninguén, non? E foi para Así mí vos foi. No, eu creo que, mira, eu creo que foi unha boa aposta. Os 4 primeiros anos de Zapatero, hasta a oposición recoñece que foron dos mellores anos que ten tido un goberno de España, non? Os 4 últimos creo que sí, teñen pero hai tamén quen di que os problemas que ten o Partido Socialista nestes momentos foi precisamente como consecuencia da xestión que fixo do partido non solamente Zapatero, sino Pepe Blanco. Esta teoría ti a coñeces mellor que a mí. Botarlle a culpa aos atrás é sempre moito máis productivo que autoexaminarse e facer autocrítica, non? Eu creo que para nada, que todo o contrario, Zapatero o partido deixou unido, que fixo foi un esforzo de integración despois daquel congreso que gañou por 7 votos e lle deu unha lección a todo o mundo, integrando a toda a xente que apoiara a José Bono, e E o partido estivo perfectamente unido 8 anos e se funcionou moi ben durante eses 8 anos, con errores na xestión de goberno, evidentemente, dos que hai que aprender e dos que hai que pasar páxina, que é o que non soubemos facer. María, non sei como ves ti esta irrupción na escena pública de Karma Chacón. A que outro día vimos moi aburrida, por certo, mentras estaba escoitando a Rubalcaba no Congreso. Yo creo que un poco esperada, ¿no? O sea, yo creo que ya dejó ahí una vía, es verdad que por fidelidad en aquel momento, lealtad al partido, pues se dio un paso para atrás, ¿no? Y dejó a Rubalcaba, pero ahora no sé si aprovechando que el Pisuerga pasa por Valladolid, o que es la noche de los muertos vivientes, ¿no? Después de 8 meses donde sin pena ni gloria estuvo en el Congreso de los Diputados, o está y demás, y no sabíamos nada de ella, hace esto. Yo creo que las declaraciones que hizo en relación concreta con el tema catalán no difieren demasiado de las que hizo el presidente del PSC, ¿eh? Lo que pasa es que creo que realmente lo impactante o por lo que ha salido en todos los medios de comunicación es más por lo de reclamar las primarias. En cualquier caso, eso es una expectativa que, bueno, que tienen muchas personas dentro del partido, según se oyen algunas voces, y creo que nos esperan unos cuantos episodios de estos y personalmente, pues por qué no decirlo, me gustaría que por una vez una mujer, o sea, que no solamente se acabe con el bipartidismo al uso, sino que por fin una mujer pues se atreva y sea respaldada para encabezar un Bueno, hablaba yo del Congreso de los Diputados. Hoy ha habido una larguísima sesión de control en la Cámara Baja. Se trataba de que el presidente del Gobierno diera explicaciones de ese Consejo de Europa celebrado hace unos días, en el que, bueno, se le pusieron una serie de deberes a España y volvía otra vez a pulular por encima de toda la sesión la palabra rescate, esa palabra que nos lleva acompañando ya desde hace muchísimo tiempo. La noticia de hoy probablemente será la no noticia porque es la que llevamos escuchando desde hace tiempo. De momento, rescate no, pero si es necesario se pedirá. En los pasillos del Congreso, el Gobierno admite que no pedirá el rescate europeo en lo que resta de año, salvo cataclismo o accidente imprevisto. Ya sé que en el Consejo Europeo usted dijo que no se habló del rescate y que nadie le habló del rescate. Le tengo que decir que en cuanto usted sale de la habitación, todo el mundo habla del rescate. Aprovechando que estaban allí todos reunidos, ¿les ha preguntado por las condiciones? ¿Se ha interesado en saber en qué estaban pensando, si habría condiciones complementarias? Rajoy no se mueve en el tablero, vuelve a dejar abierta la puerta al rescate en un futuro, pero sin aclarar fechas ni condiciones. No renuncio a utilizarlo si fuera necesario, de la misma manera que pedimos la asistencia financiera, el préstamo para las entidades financieras, si yo creo que es necesario para los intereses generales de los españoles, yo también lo haré. Lo que ha quedado claro tras la sesión de control es que el Consejo Europeo de Bruselas no ha dejado a nadie satisfecho. El presidente se queja de lo lento que va todo. La Unión Europea se mueve, aunque a un ritmo que a algunos nos pueda parecer desesperadamente lento. Y la oposición se agarra a la falta de explicaciones y al contrapeso de terceros países para pedirle cuentas a Rajoy. Justamente se ha hecho lo contrario de lo que nos habíamos planteado como objetivo fundamental, que la ayuda a la banca no fuera con cargo a deuda, que no se retrasara la supervisión bancaria. Las reticencias de un grupo de países como son Finlandia, Holanda, Alemania, lo que sí ha hecho es ganar tiempo para su ciclo electoral. Si no hubiera sido por la crisis de Bankia, el rescate no hubiera sido necesario. El próximo Consejo Europeo será en diciembre. Veremos entonces si el pronóstico del Ejecutivo en los pasillos se ha cumplido. Bueno, Durán y Lleida, que llevaba al Congreso esa tesis que, por cierto, expuso aquí el pasado lunes Roberto Blanco Valdés, en función de la cual Rajoy no habría pedido el rescate, no porque le parezca mal el rescate, sino porque no tiene la seguridad de que todos los socios de la Unión Europea fueran a aprobar ese rescate. En concreto se habla de la posición contraria de Finlandia y de Holanda, y bueno, pedir un rescate que no te van a dar, pues pondría probablemente a España en una situación peor de la que está. En cualquier caso, debate del rescate. Hoy ha dicho que en lo que queda de año no se va a solicitar. Non sei que te parece. Que, bueno, o que pedimos sempre, cales son esas condicións do rescate. Eu creo que eso é o que cómpre saber, porque senón seremos máis pobres, como é Grecia, como é Portugal. Polo tanto, queremos saber a letra pequena do rescate. E cando falamos de rescate, aí o decía hoxe, falamos de Bankia, é dicir, eu creo que toda a sociedade sabe que eses miles de millóns de euros dos que estamos a falar é para rescatar a banca, cos cartos de cada un de nós rescataremos a banca e non se rescata as persoas. Dice que en Galiza cada día 5 persoas quedan sin a súa vivenda. 17. Cinco familias. 17, exactamente. 17 desluzamentos sí, fanse cada día en Galicia. Entón, estamos nunha situación verdadeiramente terrible, dunha traxedia, non hai resposta para iso, para a persoa que queda sin a súa vivenda, para a persoa que queda sin o seu emprego, eh? A administración, sexa o Estado, sexa a Xunta de Galiza, non está a poñer as medidas, non se está a crear emprego e mentras falamos de miles de millóns para rescatar a banca co diñeiro de todos nós. Polo tanto, non sabemos en que condicións, desa maneira decimos non queremos rescatar a banca, non queremos que falamos de Bankia e falamos dos expertos en economía do Partido Popular, os que nos levaron verdadeiramente ao desastre, os que son os culpables da crise, agora cos cartos de todos imos a salvalos. Por Pois decimos Dios. que así A ver, non. María. Por Dios. No, es que no sé ni por dónde empezar, vamos, o sea, es que ya entre las propias contradicciones del discurso, ¿no? Porque tú has mezclado el rescate, bueno, lo de Bankia, no entiendo muy bien a qué viene, pero bueno. Bueno, o rescate, porque o rescate á banca e nesos non sei nin canto. Banca, que no Bankia. No, a ver. No, a banca e Bankia é unha das que se levará moitos dos cartos dese rescate. Ti lembras o de Bankia cando nos decía, un mes nos dixo que tiña superávit, 2 meses despois non tiña superávit e necesitaba 10.000 millóns de euros, pero 2 meses despois xa non eran 10.000 millóns, eran 20.000 millóns de euros. A xente pregúntase quen bota esas contas. En 4 meses pasamos de superávit a un déficit importantísimo. A ver, a ver. Vamos a ver, aquí lo que planteaba Fernanda era el rescate, ¿no? Sí. Si va a haber rescate, si no, tú hablas de el rescate ¿En qué para condicións, non? El rescate para la banca. Yo te recuerdo que ese dinero ya se pidió y ya va a llegar. O sea, no, es de lo que se está hablando ahora Sí. no tiene nada que ver con ese tema que tú estás planteando, ¿no? Luego mezclas el rescate con el dinero de todos nosotros. Entonces, a ver, o Que no ponemos vai nosotros el pagar, dinero queremos o nos viene de fuera. Y finalmente, a ver, me parece, es que no lo quiero descalificar como desfachatez, pero bueno, yo creo, quiero suponer que la gente es suficientemente, bueno, quiero suponer, no, sé que todos son suficientemente inteligentes y todos en esta mesa también, como para que nos vengas aquí contando ahora que son los cerebros económicos del Partido Popular los que han llevado a esta situación, cuando el Partido Popular ha tomado posesión hace menos de un año, y dónde va el problema de la banca. O sea, yo ya no voy a poner aquí nada, no voy a poner aquí, bueno, y al lado de rato hay unos cuantos más. ¿Quieres que te cuente la cantidad de personas de sindicatos y de personas de otros partidos que estaban sentados en distintos consejos de administración? Es que es una cosa que no, pero a ver, pero es, perdona, é que ti nos fas ¿cuántos meses estuvo Rato gestionando Bankia? Desde que naceu Bankia. A ver, E máis, o Partido Popular foi o que yo no me voy a meter aquí ni con quién hizo dejación de funciones, ni con no, ni de quién es el origen. Ahora, tampoco pongáis la culpa en quien no es. María, pero a ver, seguro que coincidirás comigo nunha cuestión. A operación Bankia, que é sumar Caja Madrid máis sí. a banca valenciana, é dicir, é unha operación do Partido Popular. Eso no es cierto. Hombre, é unha operación impulsada por Esperanza Aguirre e polo presidente da Generalitat de Valencia para fusionar as dúas grandes caixas das dúas grandes autonomías do Partido Popular. Sí, polo Banco de España. Pues entonces pero unha operación diseñada desde o inicio polo Partido Popular e pilotada desde o seu inicio, desde que Bankia nace como tal, por un señor que é Rodrigo Rato, que nos, a crise empezou, Rodrigo Rato está imputado por algo, supoño. A crise empezou con Zapatero, Menos mal, sí. A ver, pero poderíamos falar do papel que xogaron os gobernadores do Banco de España, tanto o gobernador do Banco de España posto polo PSOE como o gobernador do Banco de España posto polo PP. Que acaba de entrar. Ese papel non nos xogaron adecuadamente. Perdona, María José, hay una diferencia fundamental. Hay una diferencia fundamental. El gobernador que puso el PSOE, eso lo has dicho bien, porque todos los anteriores fueron consensuados. La primera vez que se impone, la primera vez que se impone un gobernador del Banco de España es el Partido Socialista. O actual está consensuado, non está. Sí, bueno, eu creo que hubo un proceso iniciado polo PSOE de bancarización do que foi o mapa de caixas, que puxo en evidencia cal era o funcionamento das caixas, e foi un proceso que logo seguiu sendo pilotado polo Partido Popular, non? Con responsables como o señor Rato, que tuvo alta responsabilidade no Fondo Monetario Internacional, que era a estrela económica do Partido Popular en momentos de bonanza e que acabou sendo superratón de Bankia, non? Eu cando falo de Rato xa penso en superratón, non? Entón eu creo que as responsabilidades neste proceso están claro, e eu penso que un pouco por centrar a cuestión, ahora que recuperei o micro, porque viví aí un momento, pa xente que o veu por televisión tiña un O micro non porque fora a cantar como Orquesta Panorama, sino porque... Bueno, eso de que non vas cantar era para ver como eu teño unha teoría conspiranoica de que aquí María Bastida, dado o éxito da alternativa, decidiu silenciarme o micro. Sí que vas cantar, Martiño, que era para ver que si te manexabas ben para que despois... Porque ya sabes que me encanta escucharte. Sí, claro, sí. Mira, eu penso que máis que rescate deberamos empezar a falar non tanto de rescate como de penitencia, non? É dicir, che, vamos a pedir a penitencia ou non a vamos a pedir? O problema é que de nós non depende, é dicir, a penitencia vai chegar cando o que o marco europeo e determinados organismos decidan Bueno, hai unha palabra que aquí procuramos utilizar e que empezou a utilizar Manuel Lago sempre que se falaba de rescate, decía, non é rescate, é intervención. É que eu cando falan de rescate penso en Spiderman ou en Indiana Jones, non? Pero isto non vai ser un rescate, isto vai ser unha penitencia. E eu sí que coincido con María Xosé que vai ser unha penitencia porque no fondo, é dicir, a penitencia vai polos excesos que outros cometeron, non que cometeu o conxunto da cidadanía, non? E eso vai saber claramente. Eu non creo que a petición da penitencia dependa de Rajoy ou non, non? É dicir, eso depende de outros factores, porque a perda de soberanía do goberno do Estado é absoluta, para que logo se rasguen as vestiduras que a cuestión catalana. A marxe da banca, que tamén poderíamos falar no caso de Galicia, da capacidade que tiña a Xunta de Galicia de control sobre as caixas galegas a través dos seus consellos de administración e demais, pero non me vou a meter nese caso. Eu creo que con respecto ao que pasou esta tarde no Congreso, eu creo que hai dous acontecementos ou dúas cuestións importantes, non? A primeira, que este home que dis que é presidente do goberno de España, por fin, despois de mes e medio, apareceu no Congreso dos Deputados, bueno, iba a decir para falar de algo, non, para falar, e para subir alí á tribuna e contestar algunha pregunta, non? Por ademais, como estamos nun momento tan fácil e tan normal, o lóxico que o presidente do goberno ande de viaxe, de campaña electoral, que teña tempo para vir a un mitin a Galicia, un mitin ao País Vasco, pero para ir ao Congreso dos Deputados a responder e a falar aos españois na Cámara de Representación Cidadán non tiña tempo. Hoxe foi, por fin, despois de mes e medio. E o segundo, creo que as dúas cuestións fundamentais as tocaron, por unha parte, bueno, Rosa Díez, que mira que tampouco non é que eu coincida demasiado con ela, non? Asustado, Para nada, para nada, para nada, pero sí que é certo que é unha obviedade, non? Pero claro, Rajoy di, no, yo fui allí al Consejo Europeo, alí no se habló de nada, no se habló del rescate, no me dijeron nada, tal, e claro, e Rosa Díez lle pregunta moi intelixentemente, bueno, e vostede non preguntou cales iban a ser as condicións que nos iban a poñer no caso de nos que rescatasen, porque el sigue barallando a posibilidade de rescatarnos, non? E creo que outra cuestión que foi a que dixo Rubalcaba, que tamén é importante, non? Que, bueno, xa que foi a ese Consello Europeo, xa que falou con eses que teñen que decidir si algún día nos conceden ou non nos conceden o rescate, o día que Rajoy estime conveniente que se pode pedir e que nos faga falta pedilo, vostede fixo valer as condicións que xa pesan sobre España e fixo valer xa as condicións que estamos pagando todos os cidadáns españois á hora de pedir ese rescate para que non nos impoñan novas condicións, porque claro, aquí o problema, e eu escoitaba dicir, eu creo que moi brillantemente hai pouco a Felipe González un día, que decía, hombre, que en España a cambio deses 50.000 millóns de euros que non que pedimos, que están á nosa disponibilidade para poder inxectar nos bancos españois, a cambio deses 50.000 millóns de euros estamos padecendo as penurias e padecendo as consecuencias que a Unión Europea lle impuxo a países como Portugal, que foron rescatados na súa totalidade, nós simplemente por esos 50.000 millóns de euros pedidos á banca. Por certo, e aínda encima non transferidos todavía aos bancos españois, sí, bueno, e que non se sabe todavía cando van a vir para España, non? Por lo tanto, o inxusto sería que agora, por pedir o rescate total ao país, nos impuxeran todavía novas condicións que endurecesen as que xa hai neste momento, que son insoportables. Lo que me pregunto, bueno, con independencia de que por cosas que acabas de decir tú y algo que dijo antes María Xosé, vamos a ver, evidentemente, lo digo por lo de la responsabilidad de la Xunta de Galicia, porque claro, en este momento la Xunta es la que es, ¿no? Pero a ver, un problema de más de 50.000 millones de euros no se genera ni en 2, ni en 3, ni en 5, ni en 7 años. Es decir, bueno, es un problema que ha venido bumba, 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 y que se ha convertido en una bola... Bunga, bunga, que decir. Bunga, bunga, sí, que se ha convertido en una bola indigerible, ¿no? Y a burbulla inmobiliaria empezou coa lei do suelo do PP, y que nadie le puso coto a tiempo, bueno, y ahora lo pagamos todo. Y solamente una pregunta. A mí me gustaría saber qué ganamos. ¿Qué ganamos si nos anticipan y nos dicen, pues mire, sí, nos van a exigir esto, esto, o sea, en el hipotético caso de que se supieran las condiciones, sobre algo que todavía no se sabe si va a ser necesario o no, ¿qué ganaríamos, no? O qué ganaría la población sabiendo que, pues, eso, pues nos van a imponer esta condición, esta, como mínimo y tenemos capacidad de decisión realmente. E o goberno do Estado. Es que esa es la pregunta, tenemos capacidad de decisión. Pero Mario, o 14 de novembro hai convocada unha folga xeral precisamente pedindo un referéndum. para, É que ese é o para ese momento rescate, do referéndum. Bueno, eso mejor, queremos, eso ya hablaremos María, todo. Ya te dije María, que no se podían someter a referéndum las cuestiones presupuestarias, por favor. Pero sí, pero, a ver, é que pero si podemos que queremos ter unha adenda, Pero mira, es que que non quero saber, María, eu quero saber, eu creo que a cidadanía aplicaros quere saber. El referéndum a vosotros mismos, que tenéis mucho que referendar entre vosotros, pero xa, y después venís razón, María, é que y después venís con aí sí que che dou utopías. Ala, venga, sí. a razón claro que temos moito que reflexionar, falamos agora ou cando queiras, pero de todos os xeitos estamos a falar que ti dis é que a cidadanía é mellor que non nos saiba, no, en democracia, yo no dije eso, no tergiverses lo que yo dije. Bueno, más he o dicho menos. Que María, no, solamente dije que cuál es el beneficio, que cuál es el beneficio. Bueno, vamos a ver, queremos decidir. A ver, vamos a conectar un momento con Marina Chiavegato, porque nos llama mucho la atención la insistencia con la que cabeceras internacionales muy conocidas bueno, se ocupan prácticamente a diario de lo que está sucediendo en España. Le hemos hablado prácticamente a diario, Marina nos ha recordado en la primera parte del programa esas referencias y hoy volvemos a encontrarnos otra, en este caso del Wall Street Journal, que ya no solamente habla de cuestiones económicas, sino de cómo se están gestionando. Marina, cuéntanos. Habla de cuestiones políticas el Wall Street Journal. Dice que pueden rescatar a España, que Europa puede rescatar a España, pero lo que no puede es salvarla de su ineficiencia. Dice que la causa de la profunda crisis económica que vive España es su clase política. Recuerdo que esto es un artículo de opinión, pero en este artículo de opinión leemos algunos nombres del que este autor dice son causantes de la mediocridad del sistema político español. El primero es Bono, que dice que es un político campechano. El segundo, Wert, que dice que quiere españolizar a los españoles. Y por fin encontramos al gallego José Blanco, que hablan de la operación campeón en la que está imputados políticos mediocres y un presidente del gobierno demasiado tímido, dice The Wall Street Journal. La timidez critican de la forma como está aplicando las medidas que tiene que tomar y critican también la forma como está tomando decisiones al dictado de Angela Merkel. Pues muchísimas gracias, Marina. Nos había llamado la atención ese artículo y esa referencia a la Operación Campeón y a José Blanco, ese análisis que se hace desde Estados Unidos de que la crisis económica es económica, pero primero fue política o una viene como consecuencia de la otra. Martiño, non sei como lo ves tú. É como unha Macedonia, de verdad non sei. É dicir, eu entendo que moitos dos representantes públicos, por acatar o pensamento único, seguramente non están á altura do que está acontecendo en estos momentos, non? Por non facer unha relectura crítica como fixeron no seu momento outros representantes públicos de outros estados, sobre todo vendo que o tratamento que se está dando a outros estados no marco europeo non, lles está sentando moi mal, non? E que non está sendo a solución aos seus problemas, non? Eu coido que aquí nos está faltando de xeito colectivo o instinto de supervivencia. Parece que estamos todos autoinmolándonos, non? A pesar de que María nos diga que nos van a dar o plato precociñado e que non temos que saber a que vai saber porque non lo vamos a ter que comer igual, que no fondo eso non deixa de ser pola vía do fast food pensamento único, pois eu creo que os representantes non están á altura, pero misturar todo iso non, e logo falar de que o problema é a timidez de Rajoy, non, eu creo que o problema é a pasividade de Rajoy, ou a falta incluso de categoría á hora de exercer de presidente do Estado. Hai malos pero non creo que a políticos cuestión sexa unha cuestión de timidez. Hai malos políticos en España. Pois non o sei, desde logo non estamos gobernados por bos políticos, non? E sería unha pena porque eu sí que son das que creo que a política forma parte da solución, que verdadeiramente fronte aos gravísimos problemas aos que nos estamos enfrontando, será a política quen sexa capaz de sacarnos dela, os políticos honrados, os políticos traballadores e os políticos capaces de reivindicar a soberanía, porque non deixa de ser chamativo do Partido Popular quen vende, e iso sí que o recollían eles, quen vende esa soberanía, quen non a reivindica, quen nese sentido entendo da timidez, porque senón non sei moito que quere decir, é dicir, quen de algún xeito permite que sexa Merkel, que sexa o Fondo Monetario Internacional, que sexa a propia Unión Europea quen marque o camiño e, desde logo, non temos un presidente do Estado que reivindique o que necesita verdadeiramente Yo tengo la impresión, o Estado, y no quiero yo interpretar las palabras del columnista del Wall Street Journal, que se están refiriendo a aquella extraña intervención de Mariano Rajoy en una rueda de prensa con muchos medios de comunicación extranjeros, no sé si recordáis, en que estaba diciendo ni una cosa ni la otra, ni la contraria, ni... Facendo de Rajoy. Porque tuvo mucha repercusión aquella intervención, porque causó mucha perplejidad entre los periodistas que estaban cubriendo aquella rueda de prensa, en la que se le preguntaba una vez más por el rescate, y recordaréis que, bueno, sí, fue pa'lante, pa atrás, pa'l medio, y no acabo de decir de feito, nada. Nesta mesa comentamos que aquelo precisamente fora algo que lle iba a facer dano á imaxen de España máis que moitísimas outras cousas, non? No? E probablemente sí que tamén veña por aí. En todo caso, coincido que o artigo, en fin, <clears throat> a mí que un americano, e creo que teñen cousas moi boas, e a política norteamericana ten cousas moi boas tamén, non? E das que hai que aprender, sobre todo, por exemplo, en fin, todo o tema de primarias, de participación, de partidos abertos á sociedade e demais. Ahora, <clears throat> que os americanos nos dean leccións de moral e de comportamento e talla política e dos políticos, eu creo que tampouco está moi alto, non? Eu creo que en España hai políticos horribles, desastrosos, malísimos e políticos boísimos que dedican o seu tempo a esto e que aí sí que coincido con María Xosé, solo a política nos pode sacar desta situación. ¿Alguna reflexión, María? No, yo solamente al hilo de lo que estaba diciendo Iván, pues, caramba con los partidos abiertos a la sociedad, que resulta que siempre los que van en cabeza son multimillonarios, porque hasta ahora no, las personas que se presentan a la presidencia... Logo bueno, Obama non era multimillonario nin moito menos, non? Cando se presentou a presidente. Tenía unos cuantos pero millones. En todo caso son os pero bueno, a lo que iba, que puedo coincidir contigo por lo menos en una parte, que ojalá que se metiesen esos problemas que coincide porque... con Chacón e que Iván nos menta a los americanos, a UPyD, aos americanos e a Unión do Estado, eu estou desorientado. Yo creo que deberían de ocuparse de sus propios problemas. Hablábamos de la clase política y de, bueno, esa desafección que realmente sí que se está produciendo en la sociedad con respecto a la política convencional o la forma convencional de hacer política. Y hoy, en esa larguísima sesión que ha tenido lugar en el Congreso de los Diputados, el ministro de Justicia, Alberto Ruiz Gallardón, anunciaba algo que no estaba en principio en el guión, que es una modificación del Código Penal. ¿Con qué objeto? Bueno, pues con el de que los partidos políticos y los sindicatos tengan responsabilidades penales en aquellos posibles delitos que puedan cometer sus militantes. Hasta este momento, hasta ahora mismo, estas dos organizaciones, partidos políticos y sindicatos, estaban exentos y la idea del actual Ejecutivo es que eso se modifique. Vamos a escuchar lo que decía Ruiz Gallardón en el estrado del Congreso. No es de recibo que los partidos políticos, y usted no me lo dice, pero lo digo yo también, ni que los sindicatos estén exceptuados de las responsabilidades penales que tienen las personas jurídicas en España. No es de recibo. Y, por lo tanto, en los 36 segundos que me queda, le digo, eso será modificado por este Gobierno cuando traigamos a esta Cámara el proyecto de reforma de la Ley de Enjuiciamiento Criminal. Daremos respuesta con las garantías que le he dicho a su primera preocupación, pero desde ahora le digo que, naturalmente, partidos políticos y sindicatos serán tratados en el Código Penal exactamente igual que el resto de las personas jurídicas. Por darles algún detalle más, la medida esta que anunció hoy Ruiz Gallardón se aplicaría, por ejemplo, a delitos de malversación de caudales u otros de corrupción. El acusado seguiría asumiendo la condena correspondiente de forma individual, pero además habría una condena al partido sindicato al que perteneciese si se prueba que éste impulsó las actividades ilícitas o las permitió haciendo la vista gorda. En principio, la idea es que se ejerza un mayor control, que las organizaciones, que los partidos políticos ejerzan un mayor control sobre sus afiliados y sobre sus militantes y sobre sus representantes. Una medida que yo he de confesar que no sabía que los partidos políticos estaban exentos de ese tipo de responsabilidades, pero parece que es como de cajón. María. Sí, no, yo tampoco, la verdad también lo desconocía, pero bueno, me parece, ya te lo dije antes, me parece una buena iniciativa, ¿no? Sobre todo porque además yo creo que en muchas organizaciones, no lo quiero restringir ni a partidos políticos ni a sindicatos, ¿no? Creo que en las organizaciones en general mucha gente sabe muchas cosas de mucha gente y a lo mejor con una medida de este tipo pues haces que esas cosas que se saben de mucha gente pues de alguna manera afloren cuando vas a tener responsabilidad. Claro, no, é que esto que introduce María no discurso está moi ben, porque creedes que os partidos son coñecedores ou terían a posibilidad de coñecer comportamentos ilícitos dos seus cargos públicos e non actúan? Esto, hai moitos representantes políticos que dicen pois todos no partido X sabíamos que fulanito era raro o que estaba facendo. Eu creo que é un problema común a las organizaciones. Eu non sei se hai dinámicas que se amparan, non? De todas maneiras, sí que me dá a sensación de que aquí o ministro de Xustiza xoga cos tempos para xerar debate sobre determinadas cuestións, incluso non consolidadas, xa o fixo con cuestións máis sensibles como foi a lei do aborto, ahora saca con este tema e está medindo os tempos dende posicións bastante reaccionarias. Bueno, pero es que aquí hai... E a mí me está sorprendendo incluso o perfil dese ministro de Xustiza. Hai varias posibilidades. Hai varias posibilidades. Hai a posibilidade de que sexa o banqueiro anarquista de PSOE que quera fundir o Partido Popular. Como? Pois abrindo esa vía pola vía xudicial e con todos os casos de corrupción que tedes, bueno, que tedes non, que teñen os teus compañeros de viaxe, pois entonces que o Partido Popular teña que asumir todas as responsabilidades e entre en bancarrota. En casa de todos, Esa posibilidade, no. Entonces, home, eu penso que a responsabilidade colectiva hai que asumila e pode haber dinámicas que se amparen, non? Pero hai que enfiar bastante ben, non? E eu creo que hai un tufillo no discurso do ministro, sindicatos e partidos claramente aproveitándose do caldo cultivo que está habendo nestos momentos na sociedade, non? Eu creo que no Partido Popular hai xente que ten a tentación de reconducir a situación pola vía populista e por unha vía fora do Bueno, pero en calquer caso, a futuro, non credes que hai moitos partidos que son que poderían ser máis dilixentes á hora de determinar que determinados señores están facendo cousas ou que teñen un incremento patrimonial que non se explica polos seus ingresos, etcétera, etcétera, e que non se corta? Eu creo que é certo, que dicir, todos os partidos políticos, como nunha asociación de veciños ou, en fin, en calquera colectivo ou co teu veciño de enfrente. Bueno, hai unha pequena diferencia. Sí, pero digo, me refiro que en toda organización, sí, que evidentemente hai mazás podridas e mazás que non o están, non? E que poda haber sospeitas por parte de determinadas personas de que unha persona en concreto pode cometer determinado acto ou non, pero claro, o problema non é que teñas sospeitas, o problema é que teñas probas de que realmente eso é así, non? Eu creo que se un ten probas, o que ten que facer é denuncialo e a esa persoa advertirlo, evidentemente, non? Non creo que haxa tantas persoas que teñan probas dentro dunha organización política de que outra é corrupta. Pero porque non as teñen ou porque non queren telas? Non, creo que porque non as teñen tampouco, porque o corrupto normalmente non o airea aos catro ventos tampouco, é dicir, normalmente se pero a veces non é cuestión de airear, sino simplemente de saber cal é a situación patrimonial dun determinado señor. O que o sabe porque está metido no mismo negocio que o que está corrupto e tampouco vai facer porque iría el detrás, non? Donde están as responsabilidades individuais e onde as colectivas? Eu non creo que haxa un coñecemento con probas tan claro do que fan outros ou non, pero en todo caso, sobre este tema en concreto, a mí me parece unha absoluta aberración. Unha aberración polo seguinte: primeiro, este señor, desde que é ministro de Xusticia, se leva dedicando a anunciar reformas do Código Penal, eu creo que todas as semanas, non? Como decía Alfonso Guerra, cando se marche desde aquí non va a conocer el Código Penal ni la madre que lo parió, prácticamente. Non estaba eu aquí anotando, anunciouno xa vai modificar o Código Penal para incrementar as penas dos delitos que cometan por menores, para incrementar as relacións sexuais consentidas, en fin, entre os menores tamén deste país. Vai aumentar para que seña entre menores e adultos, sí, modificar sí, para que seña delito gravar aos policías cando estamos nunhas manifestacións, para que seña delito convocar manifestacións por Twitter e animar a manifestacións por Twitter e polas redes sociais, para establecer a cadena perpetua en España, para impedir o aborto das mulleres en determinados casos, e agora o vai modificar tamén para que os partidos políticos e os sindicatos señan responsables. E eu creo que é unha aberración por unha cuestión. Porque di el, como cualquier outra organización que tiene unha responsabilidad jurídica sobre sus actos. Bueno, pero eu creo que a gran diferencia é que calquera empresa ou calquera organización que ten seres humanos no seu interior que desenvolven determinadas actividades e que sí que poden ter unha responsabilidade colectiva, son esas organizacións ou esas empresas as que desenvolven directamente unha sociedade, as que desenvolven directamente unha actividade na sociedade. Un partido político o que fai é aglutinar a personas, a candidatos que se presentan a determinadas eleccións que ocupan un determinado cargo público, un alcalde, un diputado, un concelleiro. Pero, o sea, realmente estades convencidos de que os partidos son suficientemente dilixentes co control? No, pero eso estades convencidos desto? No, de todos os partidos son dilixentes. No, remato ahora, eu creo que hai casos. A financiación ilegal dos partidos donde a metemos? Sí, claro, é dicir, eu creo que hai casos, sí que hai casos. Coa financiación, evidentemente, ningún partido político eu creo que é suficientemente dilixente, pero en todo caso, porque o que hai que facer é modificar a lei para que se financien ben os partidos políticos, punto. Pero con respecto a esto, digo, os partidos políticos non poden asumir a responsabilidade de que fagan os seus cargos públicos, fundamentalmente porque os cargos públicos teñen o cargo per se, quero dicir, un diputado é diputado per se, o escano é seu, non é do partido político, polo tanto, se o partido político non ten capacidade para coaccionar ao diputado, para dicirlle ao diputado o que ten que facer, tampouco é normal que asuma a responsabilidade do que o diputado fai no exercicio do seu cargo. E por último, e non quero ser demagóxico, pero si quere aplicarlle eso a todas as organizacións, supoño que a Igrexa Católica tamén terá que responder dos actos colectivamente que cometen determinados membros da Igrexa Católica, por exemplo, no caso dos menores, ou por exemplo en outro tipo de actos, e non veixo que o ministro apunte por aí. Non? Por tanto, quero dicir, a Igrexa Católica, eu creo que a Igrexa Católica tampouco ten que responder do que faga individualmente un cura en sí ou un membro da Igrexa, e tampouco creo que os partidos políticos teñan que responder porque non é o partido político que desenvolve a actividade na sociedade. Eu creo que sería unha reforma moi antidemocrática, eu creo que. que el sinala, botando gasolina no que decimos nesa percepción social que hai sobre os partidos e os sindicatos, e o volvo a repetir, eu creo que os sindicatos neste país se lle deben gran parte dos dereitos laborais e dos dereitos sociais que teñen hoxe os traballadores. Polo tanto, son mecanismos, son ferramentas verdadeiramente de defensa dos traballadores, no caso dos sindicatos, e de defensas dos dereitos de todos, dos bueno, pero ese papel non é do que está falando o ministro, non está falando de outra cousa. Que el de algún xeito sinala cunha medida moi populista e que eu sei que María vai a saltar, pero que me parece de verdade protofascista. De verdade, paréceme preocupante, preocupante esa medida. E logo, eu creo que todas as forzas políticas teñen moitísimo interese por apartar aquelas mazás podridas que poidan ter. É certo que o Partido Popular sabemos que en moitas ocasións levou a persoas condenadas, a persoas imputadas nas súas listas. Polo tanto, se queren facer limpeza, que empece Gallardón por facer limpeza pola súa casa. María. Vamos a ver, yo no voy a saltar, María José, perdón. No, es que no voy a saltar porque creo que una persona que reiteradamente, cuando se refiere al Partido Popular, emplea apelativos como fascista, protofascista, antidemocrático y demás, aparte de un resentimiento bestial, pues se califica por sí misma, ¿entiendes? Entonces, como ya estoy acostumbrada a ese discurso, yo ya te he dicho en su momento que me lo tomo como un insulto personal, que estás insultando a una parte de la población que es votante del Partido Popular y por tanto, que simpatiza con cierto, y empatiza con ciertas medidas. Si quieres seguir por esa línea, a ver, creo que la semana pasada tuviste un gran reflejo de a dónde llevan esos caminos, ¿no? Iván, menos mal que no eres demagógico, chico, porque es que lo de la Iglesia Católica, aparte, el Vaticano se responsabiliza, por lo menos civilmente también, las indemnizaciones parten de la Iglesia Católica y se indemniza a las personas cuando van, bueno, y cuando haya más juicios, y cuando haya más casos, porque de momento no ha habido un juicio como los que hay en Estados Unidos, cuando lo haya ya tendremos oportunidad. Pero hay casos, la Iglesia Católica se responsabiliza. Y luego a mí estos discursos que se están dando aquí, a ver, yo puedo estar de acuerdo con que, bueno, pues que son, porque además me he quejado muchas veces de eso, ¿no? De que a veces se están anunciando cosas con cuentagotas y que, bueno, pues que no, obviamente creo que la ley de enjuiciamiento criminal y el Código Penal pues no se pueden reformar de un día para otro, pero bueno, en cualquier caso, a mí me sorprende mucho que la única persona que en esta mesa pues cree que la medida, creo que Fernanda algo de simpatía también con el tema tiene, ¿no? Oye. Pero bueno, que la única, no, por lo que dices, esta ¿no? María, tienes un peligro, o sea, no, yo lo que estoy... Por lo de la responsabilidad y demás, y lo de, a ver, un día te pones tú aquí, yo me pongo ahí, entonces ya intercambiamos los papeles. Por lo que, yo lo que estoy planteando, lo que estoy planteando, lo que yo pregunto es si no creéis que hay una cierta bueno, relajación en el control de determinadas cosas dentro de las organizaciones políticas, incluido y empezando por la famosa financiación ilegal de los partidos, que lleva a muchas personas a cometer actos ilegales en muchas ocasiones, que tienen el amparo de la propia organización. O es que nos vamos a chupar el dedo aquí que en esta mesa la única que bueno, pues que de alguna manera cree que la medida está bien, y repito, no solo con los partidos y los sindicatos, sino con todas las organizaciones, ¿no? Cuando aquí todo el mundo ha aplaudido con las orejas que se exijan responsabilidades civiles y penales a los gestores públicos cuando no hacen buen uso de eso. Entonces, me parece un poco contradictorio. Y luego, por otra parte, evidentemente los partidos tienen canales suficientes y los partidos ejecutan más o menos, no es el Partido Popular, por cierto, el que lleva imputados en sus listas, ¿eh? Pero bueno, tienen, algunos son más efectivos y otros menos, algunos tienen unos mecanismos de control y otros tal, pero creo que algo de responsabilidad, aunque solamente sea responsabilidad civil subsidiaria, para que un señor que hace una barbaridad no se vaya de rositas para casa. O mesmo poderíamos aplicar incluso cos responsables do sistema financiero, eh? No, porque é que é curioso a veces a doble vara de medir que se utilizan aquí. Eu estou de acordo que pode haber dinámicas. Hai cuatro exdirectivos que están en la Audiencia Nacional. Primeiro, donde comeza, onde remata a responsabilidade individual e as responsabilidades colectivas? Sí, claro, nun colectivo, Pode haber dinámicas que moitas veces estén misturadas ou pode haber incluso colectivos que amparen determinadas dinámicas individuais ou que ás veces non sexan conscientes de determinadas dinámicas individuais, ¿no? Cuando se demuestre que se ha amparado, que se ha protegido, de todas maneiras, e de todas maneiras remato únicamente unha cuestión. Eu o que digo do tufo populista e reaccionario, e non utilizo outra expresión para que non te indignes,. Cando únicamente se sinala a cuestión dos partidos e a cuestión dos sindicatos, sobre todo cando na base social da dereita hai máis tolerancia que a cuestión da corrupción que na base social da esquerda, e se fai dunha maneira intencionada. Eu estou agardando que, como se fixo en Islandia, determinados responsables do sistema financiero, determinados responsables do sistema financiero igual que a esquerda, pasen polo banquillo e paguen polo que creo que las mejores muestras de cómo se aparta a los políticos que tienen alguna sospecha de en este país llamado Galicia la ha dado el Partido Popular. Mantendo de concelleiro exalcalde como tedes en Galicia. Bueno, mira, queres decir? Mira, si vosotros al alcalde que hay que echarlo con fuego. Hay que valorar las cosas positivas a María. Bueno, vamos a hacer una pequeña pausa de publicidad, pero escuchen el consejo que vamos a contarles a continuación, la información en realidad, porque empieza ya el frío y saben que es una buena ocasión ahora para tomar caza. Hay jornadas gastronómicas, empiezan ahora, mañana, el día 1, acaban el día 30 de noviembre, organizadas por el Club Gastronómico Rías Altas en muchos establecimientos de aquí, de la provincia de A Coruña. As jornadas da caza levan case 30 anos. Somos o único club de Galicia, a única asociación gastronómica que facemos estas cousas. Facemos 6 jornadas ao ano aproximadamente. Son jornadas de época. Empezamos coa primeira, que é o lacón con grelos, despois seguimos coa da lamprea, despois facemos a do bonito, facemos a da caza, facemos a do pulpo, facemos unhas 6 aproximadamente. Todos os componentes do club, que somos uns 25 ou así, 25 restaurantes da provincia da Coruña. Facémolas todas máis ou menos moi parecidas, compramos ao mesmo proveedor. As jornadas se fan rotativas en cada restaurante. Facemos a lebre, a perdiz, o conexo, o jabalí e o venado. Eso facémolo todos. Os precios dos platos son moi parecidos, un euro para arriba, outro euro para baixo, tanto dos platos como dos viños, como todo. O sea que igual dá comer aquí, que comer noutro restaurante por aí, porque facemos un precio moi normal. Vamos sempre a viños gallegos, podendo ser, porque o noso hai que sacalo pa diante, non? E viños gallegos temos moi bons. Hai moitos platos nas casas que teñen que vir comer ao restaurante porque a lamprea ao mellor ni saben como se limpia. Todo o mundo que queira ir a calquera de socio do club gastronómico se vai encontrar con ben atendido e coa caza, neste caso que estamos agora, ou con outro produto gallego, con condicións de que vai ben servido e contento, tanto no precio como no gusto da comida. O cliente tamén merece algo. Ao cabo do ano, pois, que veñen moitos, os mismos ou outros que veñen de novo, merecen tamén algo cariñoso do noso. Pois brindámosles unha comida distinta do que é a temporada, non?